Pablo, obviamente, non me poñía a cara, porque todo o que falaba eu con el destes test, pois eu mandaba foto das cousas, como iba avanzando, os problemas que iba tendo e todo eso. Chego e vexo que no grupo de WhatsApp xa teño o número guardado e eu teño un lusco-fusco na mochila, onde ele dixo: hola Pablo, mira que teño aquí. E este é o lusco-fusco, que este sí que recordo que o test, porque tamén participei no test este, os números non daban. Non sei que demo pasaba con seccións de encaixe que descadrábamos sempre. Pois nada, houve que facer un extra novo, non pasou nada. E é unha preciosidade. A versión que fixen para o test estaba feita con Malabrigo Sock e con un kit moer de Rowan, e eu volvino a repetir con Malabrigo Sock e con kit silk moer de Drops, un moer que vai cambiando de azul máis oscuro ao branco e por eso ten esas variacións de cor. E con ser tan aireado, faz así unha boliña, non ocupa nada e é ideal para o entretempo.